Pepe, brother. Dixen eu que íbamos a aprender moito hoxe, si ou non? Sí, moito, moito. Wow, xe é un tema bueno, Guapísimo. Tema guapo, Estou preparado, O sea, eu vestime así para facer risa. Tú non, tú porque... Eu podo Porque che che repartir gustaba. unha pizza 4 queixos tranquilamente. É verdad. Falta chamoto, Bueno, que? Café, non? Café. Pola mañana café, pola tarde ron. Pola tarde ron. Café. Trae un reto moi guai. Café. De café. Vale. Tes que adivinar, bueno, doulle paso os cafés? Sí. Pero non é café normal, é que non? É café que non pode faltar nunha mesa cando acabamos de comer. O café, pero un café de... Pota. De pota. Café de pota, que entre. Mañana café, por la tarde ron. Ya estamos en la calle, solo tu balcón. Hai dous, non? Está quente, Está quente, sí que está quente. Gusta a mí o café de pota moitísimo. Sí, eu... Pero a mí non me sale ben. Eu non tomo café porque póñome moi nervioso. Sí, entón teño que tomar descafeinado. Vale. Hai dous cafés? Hai dos cafés. Un deles fixeno eu. Sí. E outro fixeno outra persoa. Profesional. Profesional. Un tío moi bo, que ademais está aquí. En Galicia podemos presumir de que temos moitísimo talento, mellores bocadillos, mellores todo. E baristas. E baristas. Temos un dos mellores baristas de España. E chámase Óscar de Toro. Maestro. Que tal, Óscar? Pode ser Moi boas. que tropezaras ca pantalla ao salir ahora? Trepezaches? Notouse. Sí. Ponte por aí, ponte aquí na mesa. Veña. Vale, café de pota. Ti fixeche un... Eu fixen un. E a primeira na túa vida que facías ou non? Sí, tive que mirar un tutorial. Eu non sabía. Teño que dicir, el fixe un café de pota, eu fixe un café de pota madre, Vale. Entón, a ver... Eu tamén, Tú eres, pois el seguro que o conoce moito, de ver na televisión de Galicia, entre outras cousas, un dos grandes baristas e dos grandes entendidos e especialistas en café deste país. Ten mala prensa... O café de pota ten mala prensa ou que? Afortunadamente non, eu sempre digo o café máis consumido en todo o mundo é o café de filtro, sobre todo en Que é o de Escandinavia, filtro, Finlandia, Nova Zelanda, todo por aí. Ahora en Estados Unidos empieza expreso. E o café de pota, nos os galegos sempre Solo vamos hai por en diante. Galicia, bueno, verán, sí. Non, pero é un café de filtro tamén, é un café filtrado, co cual é un café que ben feito, é un café tremendamente bo. Vale. Tú crees que eu vou ser capaz de distinguir un café feito por ti dun café feito por Xuxo? Home, habíamos quedado que ibas a dicir o meu, pero non No, sei pero eu non ahora. sei cal é, Ah, no. Vou abrir unha, vale? Eu tampouco sei calé. Agora mesmo... No, No. telo que saber polo color ou algo, non? A ver. Ah, sí. Wow. Que aroma, Este ten moi bon color, Moi bon, Sí, a verdad que sí, Moi bon. Porque o café de pota ten que ser negro. Todo depende do café que utilices. E a cantidade de todo eso tamén varía. Claro. Ajá. Sí. Buah, este é espectacular, ten un color, un cheiro. Que tal? Evidentemente estou non tomando sin azúcar, que é como se toma, non? Apreciar Ou mellor no? os sabores. O café hai que tomalo como che guste. O que pasa que, evidentemente, se estás habituado a tomalo sin azúcar, o ideal é que o tomes sin azúcar, non? Que tal? Este está espectacular. Este. Está espectacular. Pero espectacular, Sí. A cor é maravillosa, Agora teño ganas de ver outro. Ahora outra, a ver que tal é. Medo me dá a min. Vou, Ui! Nada que ver, Nada que ver, Por que a xente Pero ri? eso non será té. Parece té. Parece. A xente ri porque di, claro, se non ten cor de café, se fixo o Xurxo. Para min está demasiado clarito. Verdad? Pero... Voilà, Proba. Uau! Cheira moi ben, Sí, podo chupar, non?
Delicatessen, eh? Ostras. Fua. Non sei cal é o meu. Eu sí que sei cal é o meu, É que eu fixen... A ver, eu teño asociado sempre a ver a pota, e na pota víase escuro, víase negro, Claro, sempre claro. vi negro, nos bares ou na casa. Eu tampouco sei como... Eu fixen poucas veces, eu collo a pota, poño auga a ferver, moo o café, e cando empeza a ferver, cando arranca a ferver, collo a cantidad de café que considero, boto encima e apago. Vas ben, vas ben. Eu fago así, e depois sí. deixo aí, a mellor 5 minutos ou 10 minutos. Máis de 5 non deberías, Bueno, pero ben. que non me enfade. 5 minutos. Sí. Sí, como moito, sí, sí. Se deixo aí, que e vai depois amargo. collo un colador, que hai un colador ali, Sí. xa é para eso, un colador que non se lava nunca, xa está para eso. Sempre ten roñas, sí que ten roñas sempre. E boto aí, ti. E que pasa? Que a min sáleme máis intenso ou máis clarito dependendo da cantidade de café Non que llevo. pola cantidade de café, sino pola calidade de café. Sobre Que todo, sí, sobre todo os... É que se che falo un pouco, a mellor xa me... Nada, non me diga non nada. digo nada. Hai algunha persona no público que seña moi cafetera? Que me pode axudar? Persona moi cafetera? Ven comigo por aquí. Tú eres cafetera, ven pa aquí, ven comigo. Ven pa aquí que vamos a xogo aí, ven aquí. Parece que vai obrigada. Como mellor non tomou un café na súa vida, pero... Vamos! Botamos outro, pode probar da miña. É higiénico isto. Isto non é nada. Proba os dous. Proba os dous, a ver cal é. E vámonos guiar da túa cara na máis. A ver. É que hai xente que lle gusta moito. Eu tomo pouco café. Máis cara, sí. Eu non sou Tomo máis moito café, non? un ou dous ao día. Xa, bastante. Ahora podes probar outro. Que tal ese? Tú non digas nada. Tú solo di cal crees que é o de Óscar, o do barista profesional. Cal crees que é o do profesional. Cal crees? Este? Ese? E por qué? Polo Polo sabor. Que boa, que lista é. Cao. E o cheiro tamén? Vale, como te chamas? Silvia, moitas gracias, Silvia. Pode decir que Silvia... É difícil, é? Sí, tú crees? A ver, este tío é un dos mellores tíos que fai café de España. Claro, difícil para mí que non E son tú non de tens tomar nin moito. idea. Claro, non tomo E este moito tío café, é claro. unha máquina. Claro, non teño café. Eu Se me dices como fixeche, vai ser demasiada pista. Non. No? No. A ver, dime entonces. Vamos a ver, eu sempre que fago un café de pota, todo isto parteu de o café de pota que bueno, eu sou moi conocido polo café de pota, parteu de Galicia Calidade, de Alfonso Cabaleiro, que me chamou e dixo, hai que dignificar o café de pota, dalle unha volta. E a volta que lle din foi partir, como se fora un cociñeiro, de un caldo, o sea, que a auga, e o que fago é aromatizo. Auga normal. Auga normal, aromatizo de frío, agua fría, meto na pota e aromatizo e botolle cardamomo, hai que lle gusta A auga. a auga e poño a ferver. Anisado. Entón, que pasa? Hai cardamomo, hai quen lle bota canela, hai quen lle bota vaina de Antes de vainilla. botar o café. Antes de botar o café. Partindo de frío. Que consigo con eso? Que Ah, no de frío? Sí, que no momento que vai quencendo a auga, o que facemos que conseguimos que esa agua teña ese sabor a Infusión. cardamomo, a esa Pero infusión que lle o sabor a botamos. café. Bien, aí vamos. Hai que saber a especia que utilizas. Pois, por exemplo, o café que trouxe un para aquí hoxe é un café que moita xente pode sorprender, un café chino. Oh, Un café de China, vale? É un café que dá unhas notas que co cardamomo marida moi ben. Vale, é un café moi armonioso, digamos, con esa E especia. cando ferve, botas o café. Aí estabas completamente no certo na túa forma de facelo. No momento que está fervendo que a auga, Fuerte. fuerte, que sale bo cardamomo, xa está con ese saborciño aí, regusto moi sutil, o que fago é apago o lume, boto o café, e a porcentaxe que utilizo é de 70 gramos por litro. E dirá todo o mundo, vou poñer con unha báscula. Fácil. Cada cullerada
que botemos Sopera. de sopera un pouquiño colmada, máis ou menos son 10 gramos. Por litro, 7 culleradas. 7 culleradas soperas por litro. Sí. Ostras. Ese é o ideal. Por iso che digo que non ten nada que ver E apagas, color. perdona, apagas cando- apago, apagas cando efectivamente. ferve. Apago, mesturo, tapo e deixo, eu uso de 3 minutos. Por que falábamos antes de 3-5 minutos? Canto máis tempo, máis cafeína vamos a extraer. A cafeína non é ilimitada, pero fai unha parábola, unha curva. Entonces, co tempo de exposición á auga co café, máis cafeína vamos a sacar. Ah, vale. Eu fixo máis ou menos igual. Despois de todo eso, tens que acertar, Roberto. Non podes fallar. A ver, este café, o escuro, está moi bon. Ajá. Pero ben a verdad que este café vai un paso máis alá, ten algo especial, algo que recordas. Ahora como a cague tamén, a E este madre non que ten me nada pariu. especial. Dixéronme que non sería a primeira vez que a cagaras. No, cago sempre. Non vai a ser comigo algo diferente, non? Para min, este máis clarito é o de Óscar, do profesional, e este máis escuro é o de Xurxo. Sí ou no? Teño que dicilo eu? Sí. Acertaches. Yeah! Home! Pero o teu está bon, O meu está bon, home, que ten un... O teu está bon, non usastes o mismo café, claro. No. Home, non. O meu ten un segredo de chef. Sí. Sí. Ten un toque especial. Mira, vou dicir unha cosa. Podes dicir unha cosa? Dime a verdad como está o de Xurxo. É un café comercial Unha mierda, normaliño. sí, No, pero vouche explicar. E sabes que comercial Ule por eso, sabor? ule, por favor, sí. Sabes a que che vai oler? E agora vouche axudar, solamente eso. Enchereme a café. A humedade, a cando vas polo monte huele a humedade, a cartón mollado, cando se molla un cartón, madeira, eso. Eso é síntoma de un O café que dicía eu, robusto. asqueroso. É, sí. Sí, sí, sí. Desde o primeiro momento E o este era teu, o porque teu. temos vídeo de como fixeron, o que? Sí, poñedo, cando queirades, non me esperades por min. Ai, poñen chapota de toda a vida, Home, por favor, Iso aquí que é non andamos con... ese é o cardamomo. Ese é o cardamomo. Cardamomo. Ah, botache Prendemos frío. lume, mira o muiño que é o muiño de toda a vida, Tuve pero que dices- buscalo no rastro para vir aquí acorde co E ti co moi café de café pota. tamén. Eu tamén, sí. E aí van a canto dixeche? 7 cucharadas por litro. 7, aí o tes. Muchísimo. E ainda así, fíjate, o claro que é, É xa pola clariño. calidade do café, non por a intensidade Pero que pasa? O café canta máis calidade teña máis claro, está? No, normalmente o Ah, café... está o colador como acabía na miña casa, Home, por favor. Que non se lavou jamás na vida. É o teu, Pasaba sin unha auga debaixo do grifo e máquina. é o teu. E teu tamén tes imágenes. Sí, o meu tamén. A ver. O meu ten un toque especial. Mira aí. Amigo. No, metiche o calcetín de verdade. No? Sí. Eu tiño oído que se facía a xente que o facía con calcetín, sí, sí, sí. E un tizón lle metían. O tizón ten explicación, o porqué. Non digo nada. Non digo nada. Que cabrón. Amigo. Por que era o tizón? Por que lle botaba tizón a xente? O tizón era porque por unha rotura térmica, cando o café de pota ten suspendido arriba todo o que son as precipitacións, o sea, que é a borra do café, Queda arriba. claro, entón, ao meter o tizón quente, o que fai é que, por ese contraste de temperatura, eso vai baixando. E aparte, como non había forma económica de botar café, era unha forma de tintar de oscuro con ese tizón queimado o café. Óscar de Toro, un fenómeno. Gracias, Xurxo Carreño. Gracias a todos.